o Foro A Coruña pola paz e a non violencia celebramos o Día das Letras Galegas. Fragmento de Escorpio de Carballo Calero sobre a Guerra Civil. Hai, sen dúbida, fanáticos mozos falanxistas, fanáticos mozos comunistas, ou monárquicos, ou anarquistas, que son felices loitando ferozmente por Deus. Pola patria, polo imperio, polo pan, pola xustiza, polo pobo, pola revolución, polo proletariado, pola anarquía, polo socialismo. Eu só loitaría con entusiasmo pola liberdade.